Hola, boas tardes. Vamos a empezar a clase do martes de Pilates. Empezando, como siempre, facer o bloque, os ejercicios de respiración, vale? Collendo aire polo nariz e soltando despacillo pola boca, vale? Primeiro, antes de nada, vamos a facelo de pé dereito, aunque estes ejercicios onde collemos aire e soltamos aire despacillo, fortalecemos un pouquinho os músculos respiratorios, empezamos a darnos de cuenta, a tomar conciencia e a aprender como debemos de contraer a cintura abdominal, pero tamén o podemos facer sentados, vale? Pois veña, vamos a separar un pouquinho, vamos a empezar xa a clase. Separar un pouquinho os pés, como sempre, os pés separados a anchura das nosas caderas, dos nosos ombros máis ou menos, pero que os pés que non abran hacia fora, nin hacia dentro, vale? Nin hacia fora, nin hacia dentro. Pernas estiradas, brazos sueltos, ombros abaixo, peito algo aberto, lixeiro, as escápulas atrás un pouquinho conectadas, que haxe unha pequena tensión entre elas, acercámonos logo un pouquinho, pero casi nada. E por último, o cuello, pero o cuello estirado, pero non por adiante, vale? Por atrás. E miramos de frente. E solamente vamos a coller aire polo nariz, abrir ben as costillas, hinchar ben o peito, e soltamos despaciño o aire pola boca, pero non de repente, despaciño, que nos leve algo de tempo soltar o aire. Collemos aire de novo polo nariz e soltamos o aire despaciño pola boca. Despaciño, despaciño pola boca. Collemos aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben os pulmóns e vaciamos despaciño o aire pola boca. Que nos leve tempo. Collemos aire de novo polo nariz e soltamos o aire despaciño pola boca. Veña, e repetímolo dúas veces máis. Simplemente coller aire, hinchar ben o peito, abrir ben esas costillas, brazos sueltos, ombros abaixo, peito aberto, cuello estirado para atrás e soltamos o aire despaciño pola boca. Vale? E agora, además de coller aire polo nariz e soltar pola boca, vamos a empezar a contraer a musculatura da barriga, vale? Por partes. Primeira parte. Collemos simplemente aire polo nariz e antes de soltar aire, metemos a barriga fuerte para dentro, mantémola apretada e soltamos o aire despaciño pola boca, a barriga ben apretada. Relajamos a musculatura da barriga para coller aire, metemos a barriguinha fuerte para dentro, mantémola apretada e soltamos o aire despaciño pola boca, mantendo a barriga hacia dentro. Relajamos, collemos aire, metemos a barriguinha fuerte para dentro, mantémola apretada e soltamos o aire despaciño pola boca. Relajamos sempre a musculatura para coller aire, apretamos, mantémola apretada e soltamos o aire despaciño pola boca. E repetímolo dúas veces máis. Collemos aire, barriga para dentro, mantemos e soltamos o aire despaciño pola boca, con a barriguinha ben apretada. Relajamos, collemos aire de novo, metemos a barriguinha fuerte para dentro, mantémola apretada e soltamos o aire despaciño, vale? Ca barriga para dentro, mantemos ben, soltamos. Unha vez que acabamos de soltar, relajamos. Porque agora vamos a activar outra musculatura da barriga, olvidámonos de meter a barriga para dentro e agora empujamos, activamos a musculatura como se estuviéramos lixeiramente facendo unha forza no baño, mantemos apretado como se empujáramos esa musculatura que temos que activar, vale? Primeiro corrigimos postura como sempre. Brazos, barriga, ombros e cuello. Collemos como sempre aire polo nariz, hinchamos ben o peito, empujamos como se estuviéramos no baño facendo unha lixeira forza, mantemos apretado e soltamos o aire despaciño pola boca. Relajamos
relajamos para coger aire, empujamos, mantemos apretado y soltamos su aire despacillo por la boca, hasta vaciar completamente todo aire de los pulmones. Relajamos, cogemos aire, empujamos, mantemos apretado y soltamos su aire despacillo, aguantando que no se relaje a musculatura que estamos contraendo. Relajamos, cogemos aire por la nariz, abrimos bien esas costillas, hinchamos bien el peito, empujamos, mantemos apretado y soltamos despacillo o aire hasta vaciar completamente los pulmones. Y repetímoslo 2 veces más. Cogemos aire, empujamos, mantemos y soltamos su aire despacillo por la boca. Relajamos y hacemos una más. Cogemos aire, mantemos apretado y soltamos aire despacillo por la boca. ¿Vale? Porque olvidámonos ahora de esto y vamos a contraer musculatura pélvica, do suelo pélvico, vale? Como? Se antes empujábamos simulando que estábamos no baño facendo unha ligera forza, agora o que vamos a facer para activar esta musculatura é imaginamos que estamos durante no momento, contraemos, cortamos a gana de ir ao baño, aí apretamos, probamos e activamos algo glúteo tamén, vale? Pois veña, relajamos porque vamos a coller aire, cortamos a gana, apretamos glúteos, mantemos apretado aí cerrado esa musculatura e soltamos o aire despacillo pola boca. Relajamos, cogemos aire, contraemos suelo pélvico, glúteos, mantemos apretado, cortando a gana de ir ao baño, corrigindo a postura, soltamos o aire despacillo. Relajamos, cogemos aire sempre, cando collemos aire non activamos a musculatura, vale? Cortamos a gana de ir ao baño, apretamos glúteos, mantemos tenso fuerte e soltamos o aire despacillo pola boca hasta vaciar completamente todo o aire. Relajamos completamente, collemos aire de novo, contraemos, apretamos e soltamos o aire despacillo pola boca. Repetímoslo 2 veces máis, relajamos, collemos aire, contraemos, apretamos e soltamos e mantemos tenso esa musculatura mentre vaciamos todo o aire. Relajamos e facemos unha vez máis, collemos aire, cortamos a gana de ir ao baño, apretamos glúteos e soltamos. Vale? Ahora vamos a facer un ejercicio específico para tonificar o suelo pélvico. Estábamos en 5 contraccións, vale? Sin relajar, como que estábamos facendo hasta ahora, pero cada vez que collamos aire non relajamos, sumamos unha contracción máis, unha tensión máis, acumulada a anterior, e relajamos finalmente todo, acabar o ejercicio, vale? Corregimos postura, pés, pernas, brazos, hombros, espalda, el cuello largo, metemos os dereitos e dereitas, acollemos aire polo nariz, cortamos un pouquiño a gana de ir ao baño, un pouquiño que hai que facer 5, apretamos algo os glúteos, mantemos apretados e soltamos despacito. Non relajamos para coller aire, volvemos coller aire, contraemos unha segunda vez, aguantamos sin relajar e chegamos a 5 e soltamos o aire despacito, volvemos coller aire, contraemos algo máis que do que tiñamos os glúteos tamén, soltamos o aire despacillo e vamos 3, volvemos coller aire, contraemos a cuarta, glúteos, vamos a cuarta, perdón, e vamos pola quinta, dijo, volvemos coller aire, non relajamos, última, apretamos fuerte, mantemos e soltamos o aire despacio e relajamos, vale? E agora vamos a contraer todo ao mesmo tempo. Cada vez que soltamos o aire, metemos a barriga
empujamos como se estuviéramos no baño facendo unha ligeira forza, cortamos a janela do baño como se estuviéramos no transcurso que quixéramos interrumpir, apretamos glúteos todo ao mesmo tempo, vale? Pero sempre collendo aire e relajando todo. Antes de soltar, apretamos todo, ao contrario, glúteos, suelo pélvico, todo, manteño e solto aire despacio. Relajo todo en bloque, collo aire, apreto todo fuerte, manteño e solto aire despacio. Relajo todo en bloque, repito, collo aire, apreto todo fuerte, como si hubiera un cinturón imaginario que nos cerra aí, que nos aprieta, pues que nos aguante, que nos sostén, pues eso é o que estamos nos facendo ahora. Relajamos e repetímola 2 veces máis, vale? Collemos aire, cortamos todo ao mesmo tempo, contraemos todo ao mesmo tempo e soltamos o aire despacio pola boca. Relajo, volvo a coller aire e fago a última, barriga, empujo, suelo pélvico, glúteos, apreto e solto. Con este tipo de respiración é que nos quedamos hasta o final da clase, salvo que diga só eu meter o ombligo para dentro, vale? Se non digo só meter o ombligo para dentro, facemos isto. Pois nada, corregimos postura, brazos, pernas, vale? Collemos aire, subimos hombros, apretamos todo fuerte e soltamos aire e baixamos brazos e hombros. Elevamos hombros, escápulas, collendo aire, movimiento corto, contraemos todo ao mesmo tempo e soltamos o aire despaciño, descendemos brazos, pero sin perder a postura. Collemos aire, apretamos todo fuerte, mantemos, soltamos. Collemos aire, elevamos, apretamos, tensamos e soltamos. 2 máis, collemos aire, apretamos, soltamos. Última, collemos, contraemos fuerte todo e soltamos aire despacito. Relajamos a musculatura da barriga, corregimos postura, peito, barriguinha, cuello, pés, collemos aire hombros adiante, apretamos fuerte todo, retrocedemos, peito aberto, todo ben contraído, cuello estirado, vale? Collemos aire hombros adiante, contraemos fuerte, soltamos 2, collemos, apretamos, soltamos 3, e vamos 2 máis, collemos, apretamos, soltamos 4, vamos á última, apretamos e soltamos. Descansamos. Rodillas dobladas, pés dereitillos, muslos apretados, barriguinha, peito, brazos, palmas de frente, giro en bloque, rotamos un poquinho tronco, brazos, cuello, a pelvis queda en vez de frente e as rodillas de frente, os pés de frente, vale? A medida que retraso un brazo, adelanto o outro, giro tronco, cuello, un poquinho nada máis, collendo aire. Apreto todo fuerte, bon en bloque. Aguanto ben os brazos, vale? Aí, collo aire, vou hacia outro lado, peito aberto, apreto fuerte, que non se me descoloquen brazos, collo aire, vou hacia outro lado, apreto e solto. A distancia que retrocede un brazo é a distancia que adelanta o outro solamente. Apreto, solto, collo aire, apreto e solto e fago 2 máis, contrario, fuerte todo, solto, última, apreto, solto, descanso brazos, estiro piernas, ¿vale? Espalda, tócame, ¿vale? Collo aire, meto sobre a barriga para dentro, barriga, espalda, ¿vale? E baixo o cuello, solto aire, doblo, vou hacia baixo, brazos, ombros, cuello, solto, ¿vale? E desde aí collo aire ca barriguinha ben para dentro, subo, vértebra a vértebra, ombros no seu sitio, brazos, e por último, cuello estirado, miro de frente, collo aire, apreto a barriguinha, baixo o cuello, adelanto ombros, deixo-me colgar brazos, ombros, quito tensión de cuello, espalda,
e baixo, vale? Podo facer tamén un poquinho con rodillas dobladas. E desde aí collo aire, apreto a barriga, se me molesta a espalda, vale? Arriba. Levo os ombros no seu sitio, brazos e cuello, vale? Volvo a coller aire, meto a barriguinha fuerte para dentro, baixo o cuello, adelanto ombros, redondeo a espalda, vou hacia abaixo, baixo, e deixo brazos, ombros, cuello suelto, quito a tensión toda a espalda, desbloqueo toda a espalda. Volvo a coller aire, apreto a barriguinha e subo lentamente, desbloqueo a espalda, vértebra, vértebra, brazos e por último cuello. Volvo a coller aire, importante este ejercicio, baixo o cuello, hombros, ten que ser parte a parte, teño que dominar o meu movimiento, a miña espalda conosela, a ver como se move, en que parte estou, e se a doblei, a flexionei totalmente por completo. Volvo a coller aire, apreto a barriguinha e teño que centrarme tamén a ver como sube ahora, como se apoia parte a parte, como se mete espalda recta, como van os ombros ao seu sitio, e finalmente o cuello, vale? Collo aire, apreto a barriguinha, levamos dos máis. Vale. E desde aí collo aire, a barriguinha para dentro. E subo. Última. Meto a barriguinha para dentro, baixo o cuello, ombros, suelto, solto brazos. E desde aí collo, apreto a barriguinha, e vértebra a vértebra. Subo, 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 subo. Corrijo postura de brazos, de cuello e estiro pernas, ¿vale? Equilibrio, pies alineados, dereitiños, separados en chura más o menos dos meus ombros, ¿vale? Espalda, brazos, cuello. E desde aí collo aire, apreto unha perna fuerte, subo brazos, rodilla, perna hacia fora, punteira hacia abaixo, brazos horizontales, a altura dos meus ombros, peito aberto, cuello estirado como se me tiraran permanentemente del, manteño apretado, aguanto, collo aire, relajo a barriguinha, apreto fuerte, arriba, apoyo ben a perna, subo, abro peito, toda a musculatura da barriga, cuello ben estirado por atrás, manteño esa postura, collo aire baixo, apreto, solto, collo aire, apreto, solto, aire, subo, alineome, meto unha postura correcta, aí dereitiño, mantéñome e aguanto, collo aire baixo perna e brazos, apreto e arriba. Collo aire e antes de soltar teño a franja toda ben contraída, todo o meu core, aguanto. Collo aire, dos más. Una por un lado, suelto, arriba. Collo aire, baixo. Apreto fuerte e solto por outro. Collo aire. E ao soltar, muslos apretados, espalda recta, aire. Collo aire. Contrae toda a musculatura. Solto dos. Collo aire. Apreto fuerte. 3, ven hacia atrás, siéntome ven atrás, collo aire, apreto fuerte. 4, peito aberto, cuello estirado, collo aire, contraio, vamos, collo, apreto, dos más, una. Vamos a última, apreto fuerte musculatura. Mantéñome, aguanto y un poquillo de entresolto aire. Collo aire, e veña, paso atrás, barriguinha, tronco, hombros, cuello, espalda,
y 6. Vale, adiante. A outra perna. Corrijo postura, paso atrás, meto a miña barriga, apreto un pouquinho que non se me desvíe a pelvis, que non se marque a espalda, aguanto firme, levo espalda, hombros, cuello, brazos, peito aberto, cuello estirado, paso grande, pes alineados, collo aire, e ao soltar, aí, una, collo aire, apreto fuerte, 2, e vamos, 3, vamos, 4, apreto, 5, última, contrario, y 6. Vale, pernas por atrás, collo aire, doblo rodillas, se lo soltar, espalda recta, peito aberto, ahí, no muy dobladas las rodillas, espalda, ahí, paralelo al suelo, brazos perpendiculares, cuello estirado, collo aire, aprieto la rejilla, sube el bloque, con la rejilla apretada, bien estable, arriba, ¿vale? Pero con el rejilla suelto, peito aberto, cuello estirado, collo aire, y ao soltar, vamos, cuello bien estirado, collo aire ahí, ao soltar arriba, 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 brazos sueltos, espaldilla, rodillas algo dobladas, ¿vale? Arriba. E ao soltar barriga apretada, espalda recta, brazos, e veña collo, e vamos. Teño as rodillas algo dobladas, baixo en bloque, como se fuera un robot. Preto fuerte arriba. Fajo 2 más. Preto. Estiro. Peito aberto, rodillas algo dobladas, collo aire apreto. Manteño. Collo aire, fajo última. Vale, estiro pernas, corrijo, doy un paso atrás, un poquillo, doblo un poquillo de rodilla, brazos adiante, tronco adiante, peito aberto, cuello estirado, rodilla algo doblada, muy fosa a perna de adiante, porque vamos a aguantar con peso y equilibrio. Collo aire, e ao soltar, a medida que baixo brazos da espalda recta, despejo outra perna, e apunto brazos, levanto perna, estiro cuello, vale? Collo aire, ahí, y ao soltar, esta perna muy fuerte, aguantamos equilibrio, mucha fuerza, collo aire, pes alineados, preto, y vamos abajo, dos más, preto, acordarse de apoyar a algo. Si perdedes o equilibrio, si perdemos o equilibrio, que é moi fácil, temos pouca base de sustentación adiante, só unha perna que está aguantando, a planta do pé é a única base que temos, a forza da nosa perna e o control da nosa postura, repartindo aí un pouco o peso adiante e atrás, ao que nos aguante un pouquinho, Vale, paso adiante. E agora facemos por outro lado. Igual, Retrocedemos ahora a perna contraria, flexionamos un poquinho a perna adelantada, ¿vale? Corregimos postura, brazos, ¿vale? E desde aí collo aire, baixo en bloque, peito aberto, barriga apretada, solto aire, xa vamos apretando o glúteo, vamos subindo a perna, a medida que baixo brazos. Esta rodilla doblada, ben apretada, e baixo, e baixo, e baixo, ¿vale? Collo aire, apreto, e vamos, 2, contraio fuerte, vamos, collo aire, corrijo postura, apreto, perna estirada,
a medida que baixo, ¿vale? Ahí, 3. Vamos 2 más. Preto. 4. Vamos a última. Preto fuerte. Y 5. Descanso, ¿vale? Olvídome de estar de pé e cambio boca arriba, ¿vale? Venga, flexiono as rodillas, doblo ben as rodillas. Rodillas dobladas, pés dereitiños, separado, a mesma anchura que estuviéramos de pé, Doblo e vou máis atrás. Vértebra a vértebra, apoio a parte baixa, hombros, cuello, dedos, atrás, codos abiertos, collo aire, barriga, empujo, suelo pélvico, solto aire con todo ben contraído, arriba, codos ben abertos, aguanto, e miro as rodillas, mantello, collo aire, vou atrás, apreto fuerte e vou soltando aire arriba, 2, collo aire, si quero facer un pouquinho máis fuerte, máis tenso, a medida que subo, despejo o tacón e quedo apoiado cos dedillos dos pés un pouquinho, vale? Aí mantéñome, fuerte. 3, pero baixar a playa, aplano a planta do pé, apreto fuerte, 4, collo aire, contraio a musculatura, tiño a parte baixa da espalda ben apoiada, vale? 2 más. Apreto fuerte. 1. Contrario. Arriba. Y 2. Cruzo unha perna, desde aí collo aire e vou ao outro lado. 1. Collo aire, cuello suspendido, codos abertos. 2. Cuello relajado. Collo aire. E vamos, 3, collo aire apreto, codo esquerdo, dirección rodilla derecha, 4, 2 más, pero preto parte baixa da espalda ben apoiada, 5, última, quedo suspendido baixo, perna, cambio, cruzo a outra, collo aire, apreto e o solto en outro lado, 1, teño o cuello relajado, apoiado, parte baixa da espalda, apreto fuerte, solto aire con todo ben contraído, 2, apreto fuerte, 3, apreto, solto aire arriba, 4, 2 más, contraio fuerte, fago última, apreto fuerte, descanso, cuello, palmas, pernas, corrijo, ¿vale? Collo aire, brazos atrás, e ao soltar, subo brazos, giro palmas, abro peito, mans rectas, miro mis rodillas, mans que non chegan a tocar, brazos cerca do suelo, peito aberto, manteño-me, aguanto 1, pero a coller aire xunto os brazos á altura dos meus ombros, unha palma mira a outra, brazo atrás e cuello atrás. Manteño todo fuerte apretado, empezo a soltar aire, empezo a subir, giro palmas, abro peito, giro mans que se miran ao colchoneta pero sen chocar a tocar o suelo, e manteño-me mirando aí, a miña rodilla, mentre solto todo o aire con toda a musculatura ben contraída, collo aire, relajo, aplano parte de atrás da espalda, apreto, subo, giro palmas e vamos. Collo aire, apreto fuerte, subo, giro, collo aire, fago 2 más, apreto fuerte, subo, giro, última,
descanso brazos, vou atrás. Suspendo rodillas. Non xunto perna ni rodillas. Collo aire. As rodillas hacia un lado. E desde aí solto aire, apreto toda a musculatura, estiro as dúas pernas, manteño. Collo aire, traio as rodillas, o la candela, e ao soltar, al medio. Vamos a coller aire como hacia outro lado, apreto fuerte, e ao soltar, ao outro lado, manteño-me, 2, apreto, al medio. Collo aire como hacia un lado, e ao soltar, aí as dúas. Pernas fuertes, barriga moi apretada, e non xunto as rodillas e os tobillos. Collo aire, solto, e veña, vou hacia un lado, apreto, apreto, fago dúas máis, vale? Vou hacia un lado, hombros firmes, cuello apoiado, levanto para mirar un pouco como vai o... Vale? Como está, se está en directo, se se cortou. Última. Al medio. Descanso unha perna e descanso outra, vale? Corrijo postura. E vamos, unha perna arriba. Brazos, barriguilla, espalda rego apoiada, collo estirado. Perna tensa estirada, collo aire. Apreto toda a musculatura, solto aire, aí fago un círculo, 1, collo aire, apreto fuerte, vou en sentido contrario, 2, e veña, en outro sentido, que non se me despeje. A espalda tiño ben apoiada, collo aire apreto e ao soltar fago un giro suave e respiro ao mesmo tempo que vou facendo o círculo para xusto acabar de soltar o aire e teño que acabar de facer o círculo completo. Collo aire apreto, outra perna ben apoiada e vamos en un sentido. Fago a última, collo aire apreto fuerte e ao soltar. Vale, descanso. Repito polo outro lado. Arriba. Corrijo postura, collo aire, apreto fuerte e vou en un sentido, mantendo a espalda moi apoiada, colchoneta firme, brazos firmes, ombros firmes e cuello ben estirado. Volvo a coller aire, teño a perna ben tensa e ao soltar en sentido contrario, círculo, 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 non se me despeja a espalda. Solto aire. Collo aire apreto, vou en un sentido. Apreto e vou no outro. Vale, movendo esa cadera, collo aire apreto e fago un movimiento completo circular en todos os sentidos, se me desplaza a miña cadera. Veña, collo aire, apreto e último giro, sin ir moi abaixo, mantendo o control da espalda e descanso. Suspendo rodillas, levanto o cuello, collo aire, levo como antes, brazos atrás, co cuello suspendido, pero tamén estiro as pernas. E ao soltar, traio rodillas, mentre subo brazos, giro palmas, aí manteño rodillas, espalda recta, brazos, que casi que estou como suelo, pero non chego a tocar, peito aberto, cuello suspendido, se non me molesta moito o cuello, se non hai que fortalecer o cuello por atrás, vale? Collo aire, pernas fuertes, brazos atrás, apreto e solto. 2, apreto, solto. 3, e vamos. 4, 2 más, 5, última, pernas fuertes, brazos fuertes, y 6, descanso brazos, cuello atrás, baixo unha perna, e baixo outra, apoio ben esa espalda,
collo aire, barriga, empujo, glúteos, suelo pélvico, soltando aire, levanto esa pelvis e o resto da espalda. Arriba. Collo aire, adelanto un poquinho os ombros para aplanar pola zona centro da miña espalda, da columna vertebral, e baixo, aí abaixo, toda a espalda. E ao soltar apreto, glúteos, subo, vértebra, vértebra de abaixo arriba, manteño máis arriba, fuerte, vale? Pero coller aire, vou apoiando de arriba a abaixo a miña espalda. E ao soltar apreto fuerte, pelvis arriba. Vamos, vértebra, vértebra, abaixo e apoio. E ao soltar aire, contraio a barriga, empujo suelo pélvico, glúteos e subo a pelvis e o resto arriba. Adelanto ombros, vértebra, vértebra, vou baixando e fago 2 veces máis. Preto, una, apreto e 2. Apoio. Perna e cambio de postura e séntome, vale? Collo aire, apreto, musculatura toda da barriga, soltando aire, levanto cuello, brazos, vértebra, vértebra, arriba, vale? Séntome ben, aí sobre estas partes salientes dos osillos, os meus isquións, vale? Séntome ben, apoiame ben, perniñas, pés, tronco, peito, barriga, cuello, brazos, peito e manteño como sempre o cuello tenso como se me quixera despegar o cuello do meu sitio, porque collo aire e ao soltar ombros adiante vou un poquinho. Collo aire, peito aberto, barriguinha apretada, cuello estirado. E ao soltar, vamos, 2. Collo aire, tronco adiante, barriguinha apretada, cuello estirado, e bom, adiante, meto as orellas no medio dos meus brazos, 3, veña, tronco adiante, barriguinha, cuello estirado, brazos, e ao soltar, 4, 2 máis, e vamos, 5, vamos á última, preto e 6. Porque corrijo postura e desde aí collo aire e ao soltar, agora deixo de vir hacia atrás, pero que a forza da barriga non me deixo caer, manteño apretada a musculatura, brazos aí horizontales á altura do ombro e cuello aí de frente, vale? Pero collo aire e quito o chepo, vale? Tronco, barriguinha e cuello estirado. E ao soltar apreto e aguanto. 2, collo, apreto e vamos. 3 e vamos. Apreto. 4, xa me cansan moito os brazos, aguanto 2 máis. Apreto. 5, última. E 6. Collo e descanso. Cruzo e sento. Vale? Vou relajar un poquinho a espalda e descanso de brazo. Estiro a espalda, o cuello. Séntome ben, tronco adiante, espalda recta, peito aberto, barriguinha apretada e cuello estirado, pero non por adiante, como teño eu, por atrás. Vale? E desde aí, collo aire e ao soltar, simplemente relajo. Me redondeo a espalda, baixo o cuello,
poño chepa, ombros adiante, e miro o ombligo, vale? Collo aire, preto barriga fuerte, tronco adiante, peito aberto un pouquinho, ombros atrás, e cuello largo como se lo tiraran dele. E ao soltar, apreto fuerte, e o ombro. Solto. Collo aire, peito, barriguinha, tronco, e cuello estirado para atrás. E ao soltar, veña, descanso. Collo, tronco, adiante, barriga apretada, peito aberto, e por último, cuello ben estirado. E ao soltar, dos máis. E veña. Solto, fago a última. Vamos á última. Collo. E solto, veña, moi ben. Veña, incorpórame e vome a tumbar atrás. E depois vou de medio lado, vale? Veña, séntome ben, preto vergiña, e vou hacia atrás, vértebra, vértebra atrás. Vale, túmbome de medio lado. Unha perna enriba da outra. Brazos, palmas hacia arriba, a altura da miña no ombro. Cuello ben estirado, ben verticales. E veña, brazo arriba, collo aire, e ao soltar giro palma, e soltando aire, levanto un poquinho a perna, baixo un poquinho o brazo ca palma, mirando o muslo. Pero ao coller aire, relajo, perna, subo brazo, palma de frente, peito aberto, collo estirado, e vamos. 2, e vamos, apreto. 3, e vamos, preto, 4, 2 más, 5, cuello apoyado, última, y 6, collo aire, e ao soltar, boca abaixo, vai? Sumo no boca abaixo. Pollo ben a pelvis, estiro peinas. Estiro brazos. Estiro cuello, apoyo frente. Collo aire. E despejo perna derecha, esquerda, brazo dereito, un pouquinho do suelo, manteño a cabecinha apretada, collo estirado, frente apoyada. Collo aire, baixo perna e brazos. E ao soltar, despejo perna e brazo contrario e aguanto un pouquinho, Se me descolgo o cuello me molesta, busco un apoio con a toalla aquí abaixo, vale? Collo aire, o que sí é importante é manterse un pouquinho na parte alta, apretando toda a musculatura, soltando o aire despacillo, aguanto. Perna ben estirado, o brazo ben estirado aí, vale? E vamos. Collo, e vamos. E vamos. Vamos. Por un lado. Vamos. Por o outro. E repetímolo 2 veces máis, unha por cada lado, vale? E ao soltar aire por un lado. Última. Por outro. Vale. Traemos as mans por fora da colchoneta, fijo as palmas debaixo dos meus ombros, codos levantadas, aquí un pouquinho a espalda, vamos a facer un ejercicio agudo, Veña, que xa é martes, e xa toca, onde fui algo suave, pois hoxe, vamos un pouquinho máis. Apoio os dediños dos pés
Vamos a facer unha plancha, pero despois vamos a meter en plancha lateral, volvemos a plancha boca abaixo, volvemos a plancha polo outro lado, volvemos a plancha boca abaixo e descansamos, vale? Vos descansade cando queiras, Veña, arriba un poquinho. 1, 2, 3, 4, barrigiña, peito aberto, collo estirado, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Inclinamos tobillos hacia un lado, quedamos apoyándonos sobre un lado, e brazo arriba. Collo aire baixo, brazo, solto aire arriba, 1, e vamos, 2, e vamos, 3, última, y 4. Non descanso, si aguanto, non descanso. Abajo. 1, e depois queda do outro lado, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. E agora por outro lado, inclino tobillos, e brazo arriba, dombo a espalda, collo aire baixo, e solto aire, apreto todo fuerte arriba, 1, intento que non me caia o cuello, e vamos 2, 3, 2 más, última, abajo de nuevo, e descanso. Meto unha man e meto outra. Aí, cos codos apoiados e antebrazos. Estiro ben o cuello, unha palma arriba da outra, xusto debaixo da frente, e apoio a frente. Veña, collo aire, abro unha perna, apreto a barrigiña, muslo apretado o glúteo, solto aire al medio. Non axunto, descanso, alterno unha perna e mala outra. Collo aire, e se non, fago varias dun lado, apreto, e varias do outro. Pollo ben a pelvis, peito aberto, pollo estirado, frente apoyada, collo apreto al medio. E veña, apoyo barrigiña, e vamos, apreto barrigiña, perdón, collo aire a unha perna, e ao soltar aire, adentro, vale? E veña, vou por un lado, última, vale, e agora eu cambio-me, pero vos tumbadevos por outro lado menos que lado, vale? Medio lado, unha perniña enriba da outra, brazo estirado, altura do meu ombro, codo e orella apoiada no meu brazo, unha vez que estou, brazo arriba. Porque desde aí collo aire, giro palmas, contrae a musculatura da barriga, levanto perna e baixo un poquinho o brazo, casi nada, vale? Collo aire, baixo perna e subo o brazo. E vamos 2, collo aire, baixo perna, subo o brazo, apreto a musculatura toda da barriga, apreto perna, giro palma, baixo un poquinho a man a altura do... Non choco a tocar o meu muslo, vale? Pero meto na mesma dirección, apuntando o meu muslo a palma. 3, 4, 2 más, 5, última, y 6, collo aire y boca abajo. Veña, vamos a tirar un poquinho a espalda, apoyo ben aí meus antebrazos, meu codo, pelvis, barrigiña, cuello estirado, frente apoyada,
collo por detrás, collo aire baixo o bloque, e ao soltar apoio pelvis, apreto barriga arriba, estiro fuerte, collo por detrás, 2, e vamos. Apoyo pelvis, apreto barriga, sube el bloque, estiro cuello por atrás, fuerte, 2 más, última, e quedo aí arriba, despejo brazos, mantéñome, collo aí, estiro brazos, e ao soltar abro, cando os brazos están en cruz, a altura dos meus ombros, empiezo a doblar codos, busco postura de principio, non apoio antebrazos, manteño o collo tenso, estirado por atrás, collo aire de novo, estiro brazos sen apoyados, e ao soltar apreto a barrigiña, abro, manteño o collo largo, 2, e vamos, 3, 2 más, 4, apoyo ben a pelvis, última, descanso en bloque. Levanto codos, arriba, cuadrupedia, ¿vale? De cuadrupedia, collo aire, apoyo os dediños dos pés, arriba, ¿vale? Deixo-me vir hacia adelante, meto chepa, miro a rodilla, e ao soltar un tirón de perna, glúteo, espalda reta, peito aberto, arriba una, e vamos. 2, e ao soltar apreto barriga, espalda reta, peito aberto, collo estirado, perna arriba, alta, ben atrás, 3, última, e 4, descanso, vale? Vamos por outro lado, collo aire, ben adiante, una, e ao soltar, 2, 3, última, y 4, descanso, plancha, ¿vale? Probo esta, collo aire, giro tobillos, solto aire, una, forza nos brazos, cuidado, se non dominamos, se non temos forza, non o facemos, collo aire, e ao soltar apreto, tobillos hacia outro lado, 2, collo aire, apreto, 3, apreto, 4, 2 más, una por un lado, cuidado con este ejercicio, hay que tener el brazo estable, fuerte, última, cambia a ver, por favor, cambia a ver, y abajo, rodilla y rodilla, métome a cuadrupedia, venga, cambia, por favor, métome a cuadrupedia, voilà. Veña, e collo aire, e ao soltar, chepa, vale? Meto chepa, e collo aire, e descanso do esfuerzo de antes, arqueo, abro o peito, e arriba, collo aire, e ao soltar, pelvis hacia adiante, o primeiro cuello, pelvis hacia adiante, aí, collo aire, pelvis hacia atrás, arqueo a espalda, abro o peito e arriba. E veña, parei as mans, e aproveito e descanso. Preto, e veña, arqueo a espalda, abro o peito, cuello, arriba un poquinho, moi ben, esa espaldiña, e veña. Non temos xa tanta mobilidade articular, tanta flexibilidade como rapaces, pero podes facer algo, E veña, vamos, arqueo, abro o peito, o que é importante é ter as rodillas debaixo das caderas, pés separados, veña, vais aquí facendo, brazos separados debaixo dos ombros, estirados, e veña, preto,
e veña, meto chepa, e vamos quitando, arqueo, veña, fago 2 veces máis, e veña, aí meto, collo, e quito. Fago a última, baixo o cuello, meto chepa, aí, moi ben. E última, veña, basculo a pelvis, arqueo a espalda, da baixo arriba, abro o peito, por último, levanto o cuello, vale? Meto a espalda neutra, aí neutra, vale? O cuello que non se me descolge, aí, perfecto. Ahora sí que me sento atrás, estiro ben os brazos, veña, abro o peito, e a frente levanto a frente e estiro fuerte o cuello por atrás. Veña, séntome ben, e estírome, vemos os dediños dos nuestros das mans, un poquinho máis adiante, eso é, peito aberto, e estiro outro poquinho o cuello largo por atrás. Vale? E manteño medio un poquinho, Descanso, estiro ben esa espalda, conto varias, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e desde aí, collo aire, e ao soltar veño a cuadrupedia con chepa exagerada mirando o ombligo, adelanto un peliño os dediños das mans, os brazos, levo a pelvis a colchoneta, arqueo a espalda, abro o peito e arriba. E miro que teño os brazos ben colocados, vale? Aí, xusto debaixo dos meus ombros. E xa non os movo. Collo aire, apreto a barriguilla e ao soltar meto unha cuadrupedia, pero intentando meter a espaldilla recta. Aí. Estirando o cuello largo que non se me descorta. Aí. Como antes, vale? Non cerro rodillas. E veña, volvo a coller aire e ao soltar meto ombligo a espalda, meto chepa. Aí. Sígome mirando o ombligo, arqueo a espalda e por último cuello. Aí, moi ben. Os perniñas separados en chula. Volvo a coller aire, apreto a barriguilla e vou coa espaldinha apretándoa, meto a pelvis no meu sitio, vale? O cuello estiro forte por atrás, asento. Vale? Volvo a coller aire e ao soltar o mismo, barriguilla fuerte, miro o ombligo, meto chepa, aí, sigo metendo chepa e vou arqueando a espalda, flexionando arriba. Collo aire e vou a fago 2 veces máis, veña. Preto, forza nos meus brazos, non dobro codos, aí atrás, non trago a colchoneta comigo, e veña, collo aire de novo, e cando toque soltar, preto moi forte a barriga para dentro, hai que meter máis chepa, próxima, aí, fago a última, que non se me abren os pés, veña, vamos a última, e vamos acabando a clase, collo e veña, última, meto chepa, hai que meter máis chepa, estou os brazos moi adelantados, amachándose nos brazos con colchoneta, vale? Vou a cuadrupedia, meto de rodillas, veña, metemos unha perniña, non marchas, e metemos outra perniña, vale? Pois nada, o máis candela decimos esta mañá, mañá mesmo no mesmo sitio, a mesma hora, recordarnos que polas mañáns toda esta semana de 11 a 12 tendes aeróbico con Alberto, filiados comigo, pola tarde, espero que vos gustara, que vos fora útil, que o levaredes a cabo a parte que vos interesa da clase, ou toda, sabendo quitar a parte os exercicios que vos non vos vayan moi ben por as limitacións, por as lesións, por os problemas que teñades cada un, pero que sabades que non forzar se o corpo non me lo pide, se hai molestias paramos, vale? Por lo demás, facemos todo o que o noso corpo nos aguante, nos pida e nos responda. Pois nada máis, vemos mañá a mesma hora, vale? Pois esta mañá non.